Cando caía a noite, a maxia aparecía. Milleiros de pequenas luces acendíanse nas rúas da cidade. A pesar do frío do inverno, a xente paseaba entre gorros e bufandas, entre luvas e sorrisos. E no medio de toda esa ledicia estaba ela, camiñando sen rumbo por aquelas animadas rúas que recendían a Nadal. Camiñaba a modo, tratando inutilmente de ver as estrelas nun ceo cada vez máis anubrado. As panxoliñas comezaron a soar nunha praza xeada na que os veciños patinaban, mentres o seu corazón se ia refriando. Sentíase cada vez máis perdida. Que era o que buscaba naquela noite esquecida no tempo? Que era o que o seu corazón anhelaba? As luces que decoraban as rúas brillaron con forza, cada vez máis. As conversas da xente volvéronse máis intensas, casi insoportables. As panxoliñas mesturáronse nese remuíño de luz e de son. Caeu de xeonllos sobre a praza xeada, sen que ninguén se detivese a preocuparse por ela. Entón, unha folerpa caeu ante os seus ollos e pousouselle no nariz. Ela pestanexou, sorprendida, pero enseguida decenas de folerpas máis emprenderon o seu voo cara á terra. E o frío rodeouna, fixo a tremer, pero non chegou ata o seu corazón, porque foi nese instante cando o viu, a aquel alegre rapaz, e lembrou que era o que facía ali, naquela praza xeada, naquela noite de Nadal, e o seu corazón empezou a latexar con forza, a vivir, aínda que xa non quedase vida nel. O neno, que debía de ter 8 anos xa, camiñaba da man de seu pai, cunha bufanda que lle ía grande. Daba pasos pequenos e torpes que a fixeron sorrir. Esqueceu as luces de Nadal, as persoas da praza e as panxoliñas que cantaban. Achegouse ao neno que lle roubara o corazón. Por un intre, a súa mirada e a do rapaz cruzáronse e pareceron recoñecerse. Só un intre no que tivo tempo de pousar un bico na fronte do pequeno. Cun sorriso como despedida, deixou que aquel que fora o seu marido e o neno que o acompañaba se afastasen. O neno aínda mirou unha última vez para atrás, como se o seu corazón tratase de guialo ata a súa nai. Pero ela xa se esvaecera, xa non pertencían ao mesmo mundo. Aínda así, cada ano, cando a noite caía e as luces de Nadal se acendían, ela podía regresar uns instantes ao mundo dos vivos para regalarlle ao seu fillo un doce bico.